As xoias da historia. Despois da caída de Roma, seguían empregando as formas e estéticas da xoiería. As tribus bárbaras do oeste de Europa, coñecedoras do uso do metal, lograron combinar as tradicións, como a filigrana e un ouro e a forma da fíbula, coa tradición bizantina do veloado, introducindo as súas propias variacións regionales. O ouro e a plata foron os metais que empregaron os artesáns desta época. Gran parte do ouro proviña de acuñacións de moedas bizantinas e árabes, que máis tarde eran empregadas para confeccionar xoias, e outro medio de conseguir ouro era pola explotación das confidentes auríferas e o costa do ouro. A plata era originaria de Europa occidental, das minas de Melle e Francia. Extraíron de outros puntos de Alemania, Sajonia, as máis importantes en Praga, capital actual República Checa. Empregáronse pedras finais como os rubís e zafiros orixinais de Oriente, esmeraldas traídas de Egipto, turquesas de Persia e o Tíbet e amatistas de Rusia e Alemania. Esperámosvos no posto da xoiería. Ola, somos Natalia e Adriano e vos vamos a presentar algunhas cousas que fixemos. Por exemplo, unha maqueta dunha casa de madeira, un banco, unhas ferramentas e unha cesta. Os carpinteiros facían mobles, ferramentas, cadeiras, taburetes, etc. E isto é o que fixemos. Chao. E vos esperamos ali. Zapatería. Sabedes como se chamaba o diñeiro? Maraverides, porque daquela non existía o seu. Hoxe vamos enseñar os gremios. O nosa zapatería consiste en arranxar zapatos e vendelos. Os zapatos duraban moito e pasaban moitas veces pola zapatería. Esperámonos na zapatería. Ola, son Nayara e esta miña compañeira Clara. Hoxe vamos vos decir o que facían na peluquería. Na peluquería utilizaban peines, xabón, tixeras, pelucas e adornos para peluca. Isto é todo o que se facía antes na peluquería. Os esperamos ali. Ola, pois vamos a falar un pouco de alfarería. Bueno, pois a súa orixe remonta a máis de 10.000 anos. É a arte de elaborar obxectos con barro ou arxila. A industria alfareira, ademais de louza e cacharrería, abarca azulexería sinxela, tellería e ladrillería. Aínda que a alfarería, asociose a cerámica non son o mesmo. A cerámica incluye todas as técnicas de fabricación, moldeado, decoración e escultura. Hai 4 categorías. Modelado a man, que é a máis primitiva. Modelado a tornete, tamén chamado torno lento. Roda movida coa man. Modelado a torno, tamén chamado torno rápido, movido co pé. Modelado de vaciado, fases de elaboración. As pezas pasan por varias fases.
Preparación, moldeado, secado e pulido e forneado. Os esperamos no posto de alfarería. Os gatelos picaban rochas e minerais. Cavaban túneles para poder picar os minerais. Tiñan ferramentas como o pico e a plata. A pala utilizábase para cavar e o pico para picar. Facían minas que son túneles para picar ou canteiras que son buratos para picar. Construían pilares para que as minas non caían, muros, etc. Esperábamos alí.